Bo día, eu son unha profe do Cole Vila Laura. A nosa experiencia con Ponte nas Ondas é somente de 2 cursos, pero moi interesante. Mergullarnos neste proxecto permitiu que nos puidéramos iniciar na radio e no podcast, e tamén foi un alicerce para a nosa lingua, dándolle máis visibilidade e prestixio. O noso alumnado é cativo, xa que somos unha escola que contamos con 200 nenos e nenas de unha pequena idade, pero este é un motivo máis para hacernos interesante o proxecto, porque xa que introducir esta aventura en edades tan pequenas é fundamental para afianzar a lingua e a cultura. Que nos deu participar en Ponte nas Ondas? Pois permitiunos o alumnado e tamén a nós, todos os mestres, aproximarnos o noso patrimonio cultural tan rico e tan cheo de aspectos para poñer en valor, mellorar a competencia digital, interaccionar e contar co noso entorno, etc. Por iso, queremos dar as grazas a todos os que fan posible isto e moi especialmente aqueles que o iniciaron fai xa máis de 30 anos.